Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina en este primer día del mes de diciembre. Les presento a los diputados que están conmigo esta noche en esta mesa. En representación del Partido Socialista de Galicia nos acompaña uno de los diputados más antiguos de la Cámara Autonómica, el señor Ismael Rego. Muy buenas noches, bienvenido. Buenas noches. En representación del Partido Popular de Galicia, quizás uno de los más jóvenes tal vez, el diputado Alberto Sueiro, del Partido Popular. Buenas noches. Hola, buenas noches. Quen me dera ser dos máis xóvenes, pero bueno, aí estamos. Y en representación del Bloque Nacionalista Galego está con nosotros esta noche Bieito Lobeira, diputado tamén de la Cámara Autonómica. Boas noites, en Benvido a Popular. Boa noite, moitas grazas. Eu son máis novo que estes dous. Ah, sí. Inda que non parezca tamén. Sí, parece increíble, pero... Bueno, hablaremos del Parlamento y de sus 30 años dentro de un momento. Y también está con nosotros, como siempre, nuestro redactor, Marcos González, que nos irá transmitiendo los correos, las sugerencias, los comentarios de nuestros espectadores. Muy buenas noches, Marcos. Adelante. Hola, buenas noches a todos. Una semana más continuamos dándole voz a nuestros espectadores que hoy nos preguntan sobre pensiones y sobre la situación de los sin techo. Lo iremos viendo. Muchas gracias, Marcos. Volveremos contigo en unos momentos. Las 17 comunidades autónomas han dado una buena noticia a los analistas económicos y políticos. El déficit acumulado de todas ellas alcanzó a finales de septiembre el 1,19 del Producto Interior Bruto, unas décimas menos que los datos de junio, que alcanzaba el 1,21. Galicia está en el equipo de los más aventajados. Es la sexta comunidad con menos tasa de déficit presupuestario, alcanzando el 0,82% del PIB autonómico. Otras comunidades, sin embargo, van a la cola en la carrera por reducir el gasto, entre ellas Cataluña, Murcia, Extremadura o Castilla-La Mancha. El control del gasto en las 17 comunidades autónomas es la clave para que España logre alcanzar el objetivo marcado por Bruselas, reducir el déficit al 6% del PIB, del Producto Interior Bruto español, durante el próximo año. Y la democracia autonómica está de aniversario. Este mes se cumplen 30 años desde la creación del Parlamento de Galicia. El 19 de diciembre de 1981 se constituía en el Pazo de Xelmírez la primera Cámara Autonómica. Ayer la presidenta Pilar Rojo acogió el primero de los actos conmemorativos, reuniendo a exdiputados, algunos de los cuales estuvieron en ese histórico día de diciembre, junto a los que actualmente están en servicio. 75 diputadas y diputados que durante estas 8 legislaturas han trabajado en el desarrollo autonómico de Galicia. Galicia, por supuesto, está entonces en el grupo de los aventajados de la clase. La comunidad gallega ocupa el 6º lugar entre las comunidades que más han rebajado su déficit. En el siguiente informe tienen ustedes todos los detalles. En este tercer trimestre del año, Galicia situó su déficit en el 0,82%, por lo que todo apunta a que el Gobierno Feijóo conseguirá cerrar el 2011 cumpliendo con el compromiso impuesto desde el Ejecutivo Central. Este nuevo dato supone una décima menos que el registrado en los 6 primeros meses del año y deja a Galicia en el 6º puesto entre las comunidades más cumplidoras. Los datos nos indican que las comunidades autónomas están en la senda de reducción del déficit y que las medidas que están adoptando están teniendo resultados. En el conjunto del Estado, las autonomías cerraron los 9 primeros meses con un déficit de más de 12.800 millones de euros, el 1,19% del PIB y una décima por debajo del 1,3% fijado como objetivo para este año. Sin embargo, aunque el déficit autonómico se ha moderado por primera vez desde que arrancó la crisis, el último trimestre del año suele concentrar los mayores pagos. El déficit, al terminar el tercer trimestre, es inferior al del 30 de junio, y por tanto eso quiere decir que, contabilizado únicamente los datos del tercer trimestre, ha habido un pequeño superávit en las cuentas de las comunidades autónomas.
Estos datos hacen prever que el final de año será algo mejor de lo que se esperaba y son la muestra de la tijera que las comunidades autónomas han aplicado contra el déficit público desde las pasadas elecciones. Unos recortes que pueden verse como anticipo de las medidas que tomará el futuro gobierno de Rajoy. Y es que el nuevo presidente electo ya ha anunciado que su prioridad es cumplir con los objetivos de déficit. Por lo tanto, habrá que seguir apretando cinturones. Bueno, Galicia entonces parece que está bien encaminada en este ajuste del gasto. Mariano Rajoy ha hecho hincapié en que va a cumplir con la promesa del 6% de déficit del Producto Interior Bruto para el año 2012. Señor Subeiro, efectivamente Galicia está entre las comunidades que mejor controlan el gasto. ¿Significa eso que no habrá que tomar más medidas de ajuste? Non, significa que estánse cumplindo os obxectivos, que se está sendo riguroso e que o camiño que aquí en Galicia empezamos no ano 2009, que digamos un marxinal que levamos de diferencia, está producindo os seus frutos e eu creo que dunha maneira pois, máis suave ou menos con impacto menos forte que en outras comunidades que, bueno, pues como Cataluña ou outras, vimos nos últimos tempos que tiveron que acelerar o paso porque efectivamente, bueno, si desde o principio da lealtade institucional non é só obriga do Estado o cumplir co obxectivo de déficit, sino que eso ten que estar repartido no conxunto das administracións. Eu creo que isto que acredita é que aquel camiño que se empezou no 2009 da estabilidade orzamentaria, da disciplina orzamentaria, está dando os seus frutos e estáse conseguindo pois, manter nun nivel axeitado, nun nivel, se non óptimo, pois, bueno, aceptable, a calidad dos servicios públicos e, ao mesmo tempo, cumplir cos obxectivos de déficit que teñamos marcados. Eu creo que é unha boa noticia para Galicia. Señor Lobeira, ¿cuál es su análisis? Bueno, eu non o comparto, quero dicir, o obxectivo de déficit cero, a estabilidade orzamentaria, antes de nada, hai que ter en conta que é unha exixencia e unha imposición da Unión Europea, en concreto da zona euro, con arreglo a determinados criterios económicos que logo en Galiza, de xeito absolutamente obediente e sumiso, practica o goberno do Partido Popular e o señor Núñez Feijóo. E ademais dunha forma peculiar, porque a hora de estabilizar un orzamento, de que non haxa déficit, iso podese acadar tanto incrementando os ingresos como recortando o gasto. Obviamente. Claro, a opción do goberno do Partido Popular pasa polo recorte do gasto e non o incremento dos ingresos. Nos, por exemplo, tiñamos, e así o propusemos, incrementar o ingreso a través de aumentar os impostos a quen máis ten, tanto no tramo superior IRPF correspondente á comunidade autónoma, imposto de patrimonio, etc. etc. O Partido Popular por aí non vai. O Partido Popular acada ese obxectivo de déficit cero a través do recorte do gasto, o cal provoca consecuencias intoleráveis do noso punto de vista na sociedade e, sobre todo, nos sectores da sociedade que máis precisan apoio e impulso tanto na economía productiva como nos servizos públicos que se van ver moi deteriorados por esta política irresponsable, pensamos nos, do Partido Popular. El señor Lobeira decía que era una imposición de Bruselas. ¿Usted comparte esa visión de que es una imposición o es un compromiso del gobierno español? Vamos a ver, dentro do noso punto de vista, o obxectivo da reducción do déficit, de equilibrar as contas o máximo posible, eu penso que é un bon obxectivo de presente e de futuro. Ahora ben, non se pode facer a calqueira custe, e lóxicamente, cando se o déficit que vai eliminando nas contas públicas o traslada aos ciudadanos, pois lóxicamente non estamos facendo nada. Por lo tanto, eu creo que aquí hai unha cuestión en Galicia que convén recordar. Por exemplo, o presuposto normal sería que se pechara como máis cedo en torno ao 1 de decembro. Bueno, o presuposto en Galicia este ano pechouse 1 de setembro, a execución presupostaria. Quere dicir que nin siquiera tuvemos 8 meses de execución presupostaria, por unha razón, porque todo o mundo sabe que o mes de xaneiro prácticamente é inhábil para a execución por parte das consellerías. Por tanto, iso tamén contribuye a que van aparecendo facturas no caixón, a que van aparecendo cuestións que se paran de facer e cuestións que se paran de adquirir. Claro, se o déficit que non temos nas contas públicas o temos en profesores, en médicos nos centros de saúde, ou temos en non atención aos dependentes, pois claro, ese é un déficit que pode servir moi ben para equilibrar as contas,
pero sirve para trasladarlles esa carga directamente aos ciudadanos na limitación de servicios públicos aos que teñen dereito. Eu creo que esa forma de equilibrar as contas non me parece, que é o que está facendo o actual Goberno de Galicia, non me parece nin xusta nin razonable, o cual non quere dicir que non haxa que equilibrar as contas, que equilibrar o gasto e buscar a maneira de reducir e de facer eficiencia a máxima posible no gasto. Pero o que se está facendo aquí é pechar o presuposto. Pois prácticamente o 1 de setembro, xa se fixo o ano pasado, este ano volvemos a facer outra vez, porque aínda que se dice, oficialmente se pecha o 1 de outubro, que cando se publica no DOGA, na Xunta de Galicia, todos os que traballan en xestión na Xunta de Galicia saben perfectamente que a orden de peche se produce sempre o 1 de setembro. Iso é un feito que é incontestable. Bueno, pois aí, claro, aí o que estamos facendo, non diría unha trampa no solitario porque sona un pouco fuerte, pero estamos facendo algo que non se contradice bastante coa realidade, non? Señor Sueiro, quere contestar? Non, o orzamento pechase cando efectivamente se publica no DOGA e a partir de aí pois é cando produce efectos e a execución orzamentaria comprobarase xusto ao final do exercicio onde se verá en canto se acaba efectivamente os compromisos e en canto se acaba executando o que aparecía recollido nos orzamentos, que seguramente pois acade pois as cifras habituales do resto dos anos. Aquí o que estamos falando é outra cousa precisamente, estamos falando de eso, non adquirir novos compromisos, procurar ser máis eficientes no gasto, intentar eliminar pois eso, o que é posible eliminar dos orzamentos. Non hai que olvidar que nos últimos nos orzamentos que corresponderon aos anos entre 2005 e 2009 o gasto corrente aumentou en 7,7 puntos, non? E prácticamente o 100% do incremento do orzamento dun ano a outro, digo prácticamente porque era o 92% do incremento, da variación de incremento entre un orzamento e o do ano anterior, entre o ano 2005 e 2009, o 92% foi para gasto corrente, non? Entón, había aí, efectivamente, un campo importante por donde recortar gasto, que é unha das bases principales para reducir o déficit, que é un dos camiños inexcusable, porque o dos ingresos, efectivamente, é unha vía, pero unha vía, ademais, que é moito máis indeterminada, porque a capacidade de recaudación depende de moitísimas cousas. A capacidade, o control de gasto que fai a administración depende únicamente da súa propia eficiencia, da súa propia xestión. Por lo tanto, ese é un camiño fixo e un camiño inexcusable. Pero é curioso que a min gusta moito ter o debate... O sea, que se descarta a posibilidad de subidas de impuestos ou formas de ingreso complementarias. Estáse facendo, digamos, unha xestión fiscal rexeitouse, esa opción rexeitouse. De feito, súbense algunhas tasas, créanse tasas novas, algunhas delas, curiosamente, enmendadas pola oposición, non? Porque hai, en concreto, estou recordando que unha das enmendas que hai aos orzamentos deste ano por parte do Grupo Socialista é retirar unha tasa que se impón ao bingo electrónico, porque, bueno, por unha serie de razones que xa se explicarán. Pero a min gustei moito o outro debate, non? O debate da imposición como vía, e sobre todo dese pretendido imposto para os ricos, que non deixa de ser unha especie de marca e que non deixa de ser unha especie como de eslogan, non? Porque o que é certo é que na actual estrutura do IRPF o 80% da recaudación recae sobre as rentas dos asalariados, que en ningún caso, inda que efectivamente hai moito matiz, que hai asalariados que cobran moito, pero en ningún caso constituyen a grande bolsa de ricos de España. E, ademais, tamén é certo que o tipo marxinal, que, ao final, o que conta en estes efectos en IRPF, do imposto de renta español, está moi equiparado ao de Europa, incluso en uns casos é menor e tendría marxen para a subida, pero a cuestión de fondo está en que se aumentamos o IRPF, basicamente o que estamos é aumentando a imposición sobre as rentas basicamente dos asalariados, que é os que constituyen. Entonces, o problema non está nos tipos, o problema está na estrutura do imposto. Tema de patrimonio, incremento do imposto de patrimonio. Primeiro, un imposto con tanta historia é super coñecido xa por todos. E para abreviar, sí, por non liarnos en esta cuestión, hai un principio que además está, digamos, apelidado en Alemania, que o imposto de patrimonio chamase imposto dos tontos.
porque efectivamente é un imposto que pola súa estructura actualmente está hiperdemostrado que non o pagan as grandes fortunas que teñen mecanismos para evadilo e, digamos, estructura ou ingeniería financiera para poder evadilo, co cual acaba se convertindo outra vez nun imposto para clases medias, co cual acaba sendo unha rémora para o consumo, para a producción e, por tanto, para o emprego. Yo por su cara ya veo que no comparte la idea de que sea un impuesto para tontos o que sea, como algunos analistas económicos dicen, que sea un castigo al ahorro, ¿no? Claramente. Vamos a ver, eu creo que acabamos de escoitar o retrato do Partido Popular en materia de política fiscal. Eso quiere decir que lo hace muy bien, señor Sueiro. A hora de defender, pode dicir o que queira e vestilo como queira. O certo é, en primeiro lugar, que do que estamos a falar, o déficit, o obxectivo déficit cero, é unha imposición da Unión Europea, en concreto da zona euro, dentro da Unión Europea, non para toda a Unión Europea, iso sí cunha excepcionalidade que aplicou precisamente a Alemanha, porque aquí o Partido Popular colle de Alemanha o que lle convén. A Alemanha, como é coñecido, excluiu do cómputo para cadar o déficit cero o proceso de incorporación da República Democrática Alemana e os gastos derivados de todo ese proceso, que foron moi cuantiosos, precisamente para elevar o nivel de desenvolvemento e a calidade de vida dos que procedían da antiga República Democrática Alemana na súa incorporación, no seu proceso de reunificación. Iso quedou excluído, todos eses cartos, hábilmente para os alemáns. Resulta que aquí, no Estado español, por exemplo, non todos os territorios son iguais. Eu quero evidenciar que en Galiza temos unha serie de necesidades por razóns históricas, políticas, de discriminación, de todo o que queirades, pero en todo caso unhas necesidades de desenvolvemento que implicarían, pois tamén, que nos trataran igual como fixo Alemanha. É dicir, isto é un argumento de alguma maneira como o chicle, non? Determina o gran poder económico da Unión Europea, en todo o espazo da Unión Europea, precisa do adelgazamento do Estado, pero para que o capital privado tome as rendas e o ritmo da economía. Ese é o fondo da cuestión. E a aplicación práctica, xa digo, obediente, sumisa e disciplinada do goberno de Núñez Feijóo, en que se converte? Efectivamente, primeiro, en non subir os impostos a quen máis ten, en non perseguir, é unha cuestión compartida entre o PP e o PSOE, históricamente no goberno do Estado, a fraude fiscal. Eu quero lembrar que eses 42.000 millóns de euros que sitúan o Estado español como a primeira potencia de toda a Unión Europea en materia de fraude fiscal, fan que cantidade de cartos que poderían vir pola vía dos ingresos ás arcas públicas non veñen, e entón os recortes se producen, reitero, contra os que máis o padecen. O que dixo o señor Rego de que a partir de 1 de setembro, que así se pechan as contas, iso que significa? Que hai cantidade de compromisos adquiridos, incluso cos sectores sociais máis débiles da sociedade, que se incumpren. A Xunta débelle cartos e non llevou a cartos que están comprometidos por lei a sectores sociais que máis o defenden. Iso sí, incrementa tamén gasto corrente, hai gastos en materia de medios de comunicación, de publicidade, de propaganda, de protocolo, do que sexa, gasto corrente, pero incúmprense os compromisos para que con máis os precisa e cos servizos públicos. Son contradictorias. Hai unha cuestión que eu creo que... Rápidamente, así podemos pasar al outro tema. Hai unha cuestión que eu penso que debe de quedar clara. É un feito incontestable que o presupuesto pecha o 1 de setembro. E eu pareceme que o señor Sueiro o sabe. No, eu sei o que sale publicado no DOGA. O que sale publicado no DOGA, o que sale publicado no DOGA tamén o sei eu, pero vostede, como a min, fala cos xestores da Administración Autonómica, imagíneme que máis, e sabrá, ademais de quen procede a orden, que a orden procede da Conselleira de Facenda, e da quen procede a orden. Bueno, iso é un feito que é incontestable, eu pareceme que non... Eu estou non contestando, pero... Non merece a pena que... Eu estou non contestando e digo, pechase o día que aparece publicado no DOGA, e antes o DOGA de mentiras tamén. Non perdamos tempo disso... No, o DOGA non dice ninguna mentira, dice que se pecha ese día, o mala que se pechou antes. Pero que se pecha ese día, pois é verdade, porque xa está pechado. Pero logo despois hai outra cuestión que me parece que é moi importante e que non convén non perder de vista. Por exemplo, non actuar pola política dos ingresos, eu penso que é lexítimo. Claro que é lexítimo. E o Partido Popular, pois, o que debe de facer é recoñecelo. Por exemplo, houve infinidade de iniciativas en Galicia, desde logo do Grupo Parlamentario Socialista, tamén do BNG, para loitar contra o fraude. Por certo, non se roubaron. Por qué? Porque o Partido Popular o impideu, porque o goberno non está por esa labor. Houbo iniciativas e as hai nos orzamentos, nós temos unha emenda aos orzamentos que supón maiores ingresos de 400 e algo millóns de euros, 420 e algo millóns de euros. Con cargo a qué? Pois con cargo a ese imposto, claro. Porque nos parece que a comunidade autónoma ten capacidade, hoxe en día, para establecer
vías impositivas que permitan ter maiores recursos, a través dos cales, pois, podamos gastar e podamos cobrir algunhas necesidades que temos importantes. Bueno, pois, esa é unha opción, pero o Partido Popular non a quer. O imposto do patrimonio, pois non o quer recuperar, e lle chama imposto para tontos. Non. Os tontos son os outros. Os tontos son os outros. Os que se libran do imposto non son tontos, eses son realmente os listos. Bueno, pois, eu diría a ese imposto, chamaríalle que sería o imposto para os listos. E, pois, como son os listos, pois eu creo que non pasa nada, porque nun momento de dificultad... Señor Rego, resuma, por favor. Pois sí, resumo, sí. Nun momento de dificultad se lles pida un esforzo un pouco maior, porque é verdad que se lle sacou nun momento onde se podía sacar, e parecía que a cousa non se resentiría demasiado. O que ocorre é que hoxe estamos nun momento de dificultade e que hai determinadas clases da sociedade que están sufrindo moito con esta crisis, pois normal é que aqueles que teñen máis, pois, hombre, aporten un pouco máis. Bien, dejamos este asunto porque... Si me das dous segundos para aclarar dúas cuestiones. Unha, que efectivamente o BNG máis alá do eslogan, cando hai que falar e empezar a explicar cal é a estrutura do imposto e como influiría o incremento dese presunto imposto para ricos, nunca o fai porque sabe efectivamente Témolo cuantificado, propusémolo formalmente e o PP votou en contra. Segunda, enmenda do Partido Socialista aos orzamentos. Falaban de 407 millóns, creo que exactamente, dos cuales 200 viñan pola vía dos ingresos e deles só 25 do imposto sobre a renta e 10 do imposto do patrimonio. Calculados, por certo, que se acreditaba numéricamente que a subida marginal que daba, que era o 50% da que se fixo en Andalucía, jamás daría 25 millóns de euros. E a segunda cuestión era, ese incremento dos 400 millóns era superando o teito de gasto en 170 millóns. Hombre, se facemos as contas así dan todas. Non, pola vía de ingresos só daban 200. Outro viña, 200 viña pola vía do endeudamento e pola rebaixa dos gastos, entre esa rebaixa dos gastos, facendo desaparecer o fondo de contingencia da Consellería de Sanidade do Sergas, co cual automáticamente desaparece foi algo que pediron ustedes durante a pasada legislatura, desaparece o fondo de contingencia e superamos o teito de gasto en 170 millóns. Que ahora legalmente non se pode. Non se pode, Francia e Alemanha fan, non é? Non, en Galicia aprobamos unha lei de disciplina orzamentaria e aprobamos no Parlamento... Pero os orzamentos son tamén unha lei, e unha lei pode votar abaixo unha lei, non hai por ser tan obediente como Alemania. Se en novembro aceptamos e aprobamos unha lei no Parlamento absolutamente democrático, que nos marcamos un teito de gasto, o razonable... É experto en votar leis abaixo, non pasa nada. Esta lei pode votar abaixo. Se o Parlamento adopta unha lei que marca un teito de gasto, o razonable é que os orzamentos cumplan... Pero o Parlamento pode pensar máis en Galicia, no povo galego e menos en Alemania. Agora ben, señores, por favor, que vota en contra do teito de gasto porque prefiere que non haya esa limitación. Bueno, pois iso é unha postura política. Pero a legalidade... satisfacer as necesidades sociais. A legalidade hoxe di... Non, a legalidade. Ten que haber unha disciplina orzamentaria. Francia e Alemania, por onde se pasan a legalidade? Señor Lobeira, señor Sueiro, por favor, permítanme que les interrumpa porque llevamos ya un buen rato dedicado a esto. Ya sé que es un tema absolutamente candente, pero no dejaremos de hablar de economía, desde luego. Vamos, si les parece, a conocer la primera pregunta, la opinión de los espectadores con esa primera pregunta. Marcos, adelante, por favor. El primer correo de hoy nos lo envía un jubilado llamado Domingo González. Ha leído en la prensa sobre la pérdida de poder adquisitivo de los pensionistas y puede dar fe personalmente de que cada vez le rinde menos el dinero. Por eso quiere saber si es esperable, con la que está cayendo, que los pensionistas sigan perdiendo poder adquisitivo. Señor Rego, contesta usted primero. Bueno, eso me imagino que se atribuye ás pensións aquelas que se vieron conxeladas como consecuencia da decisión que se adoptou por parte do goberno e que non son todas, hai que recordalo. As pensións mínimas, as pensións non contributivas, non solamente non se ven conxeladas, senón que suben algo máis que o IPC. Por lo tanto, non son todas as pensións en Galicia as que se ven afectadas por esta medida, ainda que hai algunhas que, lóxicamente, se ven afectadas. Non é que se vayan a rebaixar, o que pasa é que perden poder adquisitivo, porque, claro, o que se acaba de facer é conxelalas, non? Señor Sueiro, entiendo que Mariano Rajoy ya se ha comprometido a que no tocaría las pensiones, ¿no es así? Sí, o que non se faría sería ningún tipo de rebaixa sobre as pensiones e a partir de aí é certo o que dixo Ismael, non? As pensións foron conxeladas polo goberno socialista, polo socio do BNG, por certo. Como está en contra do BNG, por certo? Non, porque... Só vou dando datos... Non, é que son falsos. Bueno, pois entonces o Bloque non é socio do BNG. Perdón, o Bloque non é socio do Partido Socialista. Non.
E a realidade é que nin as pensións mínimas nin as non contributivas sufriron esta conxelación porque efectivamente siguen revisadas de acordo ca evolución do IPC e eu creo que se vai a facer unha revisión que é de 1,9% este ano. Por lo tanto, para a maioría cuantitativamente das pensións sí que vai a producir a pérdida de poder adquisitivo derivada do incremento da inflación e para ese grupo das mínimas e das non contributivas adaptarase e efectivamente non perderán poder. Señor Lobeira. Sí, bueno, en primeiro lugar, o BNG non é socio do PSOE e todas estas medidas votounas en contra. É curioso porque en materia de política económica o aliado fundamental do Partido Socialista foi o Partido Popular nas Cortes do Estado, até para reformar a Constitución por motivos económicos. Quer dicir que ese proxecto económico está compartillado entre PP e PSOE en esencia, fora de matices. O socio principal en materia económica foi o que apoiou os orzamentos. Que acaba de nos trasladar a súa opinión, nos orzamentos o Bloque Nacionalista Galego votou en contra. Deste tipo de medidas tamén nos últimos 4 anos votou en contra. Non, votou a favor no 6, no 7, no 8 e no 9. E non 10, 11 votou en contra. Bueno, e todo este tipo de medidas en contra. E o Partido Popular a favor de darlle cartos aos bancos, de medidas de política fiscal, económica, Constitución española, todo a favor. Señor Lobeira, centrémonos en la pregunta del espectador, que era todo sobre el tema de pensiones. Eu creo que van vir tempos moi duros para os pensionistas, no caso concreto de Galiza. Quero lembrar que temos as pensións máis baixas de todo o Estado español e que, ademais, o Partido Popular, aquí en Galiza, como preludio do que pode pasar no resto do Estado, do que se ocupou ali onde ten competencia, por exemplo, no caso das mariscadoras maiores de 65 anos que non puderon acceder á xubilación, foi este ano suprimirlles a axuda de 557 euros que tiñan, deixándoos nunha situación, en fin, de pura caridade ou albur da beneficiencia. Por tanto, un proxecto político, do meu punto de vista, sin escrúpulos para quen máis o precisa. Isto é, penso eu, que nos espera a nivel de Estado. Mira, deixes un segundo, Carla, nada máis. Un segundo nada máis. Eu creo que, ademais, hai unha cousa que hoxe acabamos de recibir unha noticia do presidente do Goberno de España xunto cos presidentes das comunidades autónomas, que é unha noticia certamente interesante sobre unha decisión que adoptara o Goberno que ainda hoxe en día está en funcións. Da mesma maneira que adoptou esa decisión, se non está de acordo a congelación de pensións, pode pagarlles a todos os pensionistas a cantidade de poder adquisitivo que perden, pode reunirse. Igual que se reuniu cos presidentes das comunidades autónomas, pode reunirse o señor Rajoy cos representantes dos pensionistas e pagarlles esa medida. Ahora, claro, se non o fai, é que lóxicamente o que estuvo facendo é demagoxia, porque entende que non se pode facer. Se un pode facer unha cousa, pode facer a outra. Bien, sería o primeiro candidato que antes de ser presidente toma unha decisión. E acaba de tomala, según que aparece nos medios de comunicación, acaba de tomar unha decisión de aplazarlles as comunidades autónomas a devolución dos ingresos que teñan a contas, en vez de 5, 10 anos. Pois pode tomar outra decisión con respecto aos pensionistas. Porque a día de hoxe non podo. Rajoy o que fixo foi reunirse cos presidentes da comunidade gobernadas polo Partido Popular, polo tanto, e acaba de anunciar esa medida. Presidentes das comunidades gobernadas polo Partido Popular e acordar con eles que iba a tomar esa decisión cando proceder. Antes de que fixo foi falar co señor Alberto. Pois pode facer o mismo, propóñelle que faiga o mismo cos pensionistas, se é verdade que non está de acordo coa congelación das pensións. Entón, o que fará cando tome posesión do cargo, que ainda non tomou, pois acometerá todos os problemas como é. Lo sabremos cos pensionistas que faiga o mismo. Lo sabremos el 19, como saben, se ha adelantado la toma de posesión de Rajoy, estaba prevista para el 22 de diciembre, ahora se hará el 19 de diciembre. Ayer hubo encuentros emotivos, con caras que hacía mucho tiempo que no se veían. El próximo día 19 de diciembre el Parlamento de Galicia está de aniversario. 30 años desde que se reuniera por vez primera la primera Cámara Autonómica, toda una vida. El Parlamento de Galicia celebra su 30 aniversario, reuniendo a sus exdiputados y celebrando un pleno solemne conmemorativo. Pero más allá de estos actos, estamos ante una ocasión perfecta para rememorar los comienzos, aquel año 1981, cuando la firma del Estatuto de Autonomía dio el pistoletazo de salida a una institución fundamental para Galicia. Creo que sin esta institución non sería posible a democracia en Galicia, a convivencia entre todos. A mí me parece que é importantísimo a súa laboura. Pero para conocer de cerca aquella época, lo mejor es recurrir a los diputados que la vivieron. En general evocan un momento complicado, pero sobre todo lleno de oportunidades. Había moitas oportunidades nas que había fortes discrepancias. O debate era moi intenso, pero naquela non había ningunha tensión. Viñamos acostumbrados de un proceso que era de transición que estaba realmente
moi habituado a que as forzas políticas discutisen, pero ao mesmo tempo encontrasen vías de consenso na construción de futuro, non? Cuando se debaten temas tan importantes como la capitalidad de Galicia, la normalización de la lengua gallega o la dotación de infraestructuras, es imprescindible llegar a acuerdos, sobre todo teniendo en cuenta la diversidad de fuerzas políticas existentes por aquel entonces. Non estaba tan simplificado o abano parlamentario nos anos primeiros da construción da autonomía galega. A sociedade é moito máis plural que aquela que se concreta en 2 ou 3 socios políticas. Eso sí, algunos de los diputados admiten que jugaban con ventaja para el consenso, dada la amistad existente entre ellos. Sempre había despois os cafés, a veces na mesma rúa de Fonseca, ali no bar Fonseca, donde se reconstruía, por decirlo de alguna maneira, os consensos do propio debate, ¿no? Mucho han cambiado las cosas desde 1981. Desde luego, ahora mismo cuesta imaginar a los parlamentarios actuales aprobando leyes en la cafetería del Parlamento. Bueno, imágenes emotivas, sin lugar a duda. Han pasado 30 años, mucho tiempo, 8 legislaturas, muchas caras que ya no están, seguramente. ¿Cuál es el balance que ustedes hacen de estos? Ismael, que creo que de la mesa es el que más tiempo lleva, ¿no? Hombre, o balance penso que é necesariamente positivo, porque eu dá a sensación que hoxe en día Galicia non se entendería sin o seu entramado institucional, e iso, lóxicamente, non podría producirse sin o seu Parlamento, e, polo tanto, eu creo que o balance é tremendamente positivo. A modernización que sofreu Galicia, e penso que económica e socialmente, eu penso que non ten precedentes na súa historia, e, polo tanto, eu penso que o balance ten que ser certamente moi positivo, que cambiaron moitas cousas, desde aqueles, eu entrei no Parlamento no ano 86, e a verdade é que aquel Parlamento era moi distinto do de hoxe. Primeiro, físicamente era Fonseca, e Fonseca pois era un reduto pequeno e donde pois todo estaba moito máis próximo uns de outros mesmo. Eu agora mesmo escoitaba aí a Barreiro dicir da terraza de Fonseca, eu diría que a terraza do Monroy pois podía dar a testiguar pois bastantes conversas en torno ás cales se produciron bastantes consensos sobre cuestións importantes para o país. Ali se estableceu o consenso sobre a lei de normalización lingüística, ali se estableceu o consenso sobre a protección do patrimonio histórico-artístico de Galicia. Bueno, se foi establecendo o consenso sobre o que era a construción do entramado institucional da comunidade autónoma, o cual, pois, lóxicamente, bueno, se teñen producido consensos importantes porque había vontade, pero tamén porque era imprescindible. Daquela non había maiorías absolutas e, por tanto, estábamos nunha situación distinta, e había tamén, como tamén escoitei aí, eu penso que se afirmaba con acerto, había tamén unha certa vocación de acordo para construir algo no que todos creíamos, pero tampouco convén que nos equivoquemos, creíamos, pois, os políticos e as élites políticas, non tanto a sociedade galega no seu conxunto, que estaba, eu penso, un pouco máis loxana de todo eso do que está hoxe mesmo, ainda que hoxe non está tan cerca como deberá estar, non? Señor Lobeira, ¿usted tamén lo mira con un pouco de nostalgia de esos años? Home, nostalgia, non me lembraba moito cando comezou o Parlamento a andar, non? Eu que si sei, eu digo como consideración previa, que estamos a falar dunha institución autonómica, daquela dun Parlamento dunha nación como a nosa que non é un Parlamento soberano, non é a nosa unha nación libre que poida ter unhas institucións normais que tomen as súas decisións sin interferencias alleas. Este é un Parlamento dun país que está sometido, que está dominado e que podemos comprobalo. Hai leis aprobadas polo Parlamento que finalmente chocan, por exemplo, contra un Tribunal Constitucional. Nos precisamos incrementar a nosa capacidade de autogoberno, a nosa soberanía, porque incluso comprobamos como neses últimos 30 anos a aplicación en Galiza dese sistema autonómico e o papel do propio Parlamento galego non provocou unha situación de igualdade real de facto co resto de territorios do Estado español, ni moito menos. Quero dicir, non todos somos iguais no Estado español. 30 anos despois Galiza ten a mesma poboación, somos o territorio do Estado español que peor evolución ten do punto de vista demográfico, temos os salarios máis baixos, as pensións máis baixas, servizos públicos deteriorados e unha capacidade productiva que en algúns sectores é hoxe inferior
hai 30 anos. E iso non pasa en ningunha outra zona do Estado español. Daquela, a min o que non me gusta é que se sobrevalore a importancia dunha institución que é moi limitada, escasa, insuficiente, e nos o que precisamos é máis poder político. Desde logo a autonomía, eu creo que en Galiza, Euskadi e Cataluña se utilizou non como un instrumento de autogoberno, sino precisamente como un método para frear as lexítimas aspiracións destes povos de teren goberno sobre a súa propia casa sin interferencias, neste caso do Estado ou da Unión Europea. Señor Sueiro. Ben, eu creo que o Parlamento non era a institución que tiña que sobre a súa espalda o deber de producir, non, ese desenvolvemento que ao final, se falamos en términos de capacidade productiva, territorio e población, pois non era o Parlamento quen debería correr con esa carga, por lo tanto, creo que ese non é o análisis que hai que facer, precisamente é xusto o outro, non? O de contribuir a crear o entramado institucional e a crear precisamente as bases para ter o que temos, que é unha autonomía dentro de unha Constitución que recoñece as comunidades autónomas e que recoñece esa capacidade de autogoberno que si temos, non? Pasa que o argumento do Bloque é circular, é dicir, empeza porque temos que ter a soberanía, entón chega a él e temos pouca, non? Pero a realidade é que somos un Estado pois, un índice de descentralización moi alto, con unha capacidade legislativa importante sobre un bo número de materias. É certo que cabría seguir desenvolvendo o Estatuto de Autonomía, o actual e probablemente un futuro, para ter outras competencias e adaptalo a que efectivamente 30 anos son un tempo suficiente para ter un marco legislativo novo, pero é certo que xa digo que temos unha capacidade importante sobre legislativa sobre un número importante de persoas, de materias, temos unha influencia, eu creo que decisiva, e frente ao que se di, que este territorio non se desenvolviu do mesmo xeito que outros. Desde logo, nosotros non foi pola mellor intervención dos seus parlamentos. Sería por outras razóns, pero en ningún caso pola intervención dos seus parlamentos que foron un efecto diferencial sobre o que fixo o Parlamento de Galicia. Eu creo que non. O caso vasco, por exemplo, coa fiscalidade propia. E o que sí creo é que temos unha capacidade legislativa importante que contribuiu moito a que efectivamente a Galicia de hoxe sea radical e diametralmente distinta da que había fai 30 anos. Bien, ayer fue un día de confraternidad, pero las relaciones entre los diputados no siempre son cordiales, no siempre son tan cordiales como las imágenes que veíamos hace un momento. Y en estos últimos meses los momentos de tensión no han faltado. En el siguiente vídeo tienen ustedes algunos ejemplos. Si observamos los plenos actuales, podemos fácilmente echar de menos aquellos primeros años de tranquilidad y consenso. Galicia vive un momento complicado que se refleja en las tribunas del Parlamento. Señor suplicatorio do señor Hernández entrou xa un... Señor Aymerich. Pero non se dá conta que os galegos somos moito máis intelixentes que os dirixentes do Partido Socialista Obreiro Español. O importante é que ese folleto transcribe o Diario Oficial de Galicia que firma vostede. Nun despacho oficial, con luz e con taquígrafos, e non nas gasolineiras. A primeira obriga que hai en esta Cámara, señor presidente, é dicir a verdade. E o señor presidente da Xunta acaba de mentir. Ten o meu teléfono, o meu email e a miña dirección a súa disposición. La crispación es reconocida por la presidenta del Parlamento, pero para ella es normal que las fuerzas políticas reflejen la tensión existente en la calle. Todas esas tensións da rúa tamén se transmiten de algún xeito á Cámara. Eu, sin embargo, tamén penso que hai momentos aínda para o debate sereno e que hai vontade nos distintos grupos por chegar a acordos. Esperamos que Pilar Rojo esté en lo cierto y que las tres fuerzas del Parlamento sean capaces de caminar hacia el consenso. Bueno, estos últimos meses sí que se ha proyectado hacia el ciudadano algunas escenas de muchísima tensión en el Parlamento. Señor Rego, ¿no le parece? Bueno, en el Parlamento hai un debate vivo, que é normal que o haxa. A veces pues, hai escenas de certa tensión que se producen tamén como consecuencia de asuntos que estableces en torno ao seu debate, pois viveza que tamén existe na propia sociedade, pero eu non me parece que o Parlamento galego seña un Parlamento especialmente conflitivo. Eu penso que máis ben todo o contrario. É máis, eu penso que se
miráramos na historia do Parlamento que feitos destacan realmente de toda a historia do Parlamento, que eu destacaría, pois, ao mellor 3, pero se cais teñen pouco ou nada que ver, son xestos que teñen pouco ou nada que ver con a crispación. O sea, eu diría que dos 3 cuestións que eu poñería, pois serían, en primeiro lugar, a moción de censura que se produce ao goberno de Albor, que é a primeira moción de censura que triunfa nun Parlamento autonómico en España. Eu penso que a imaxen do zapato de José Manuel Beiras, que é outra cousa que tamén foi un feito moi destacado, e logo despois o desfallecemento do expresidente da Xunta, Manuel Fraga, na tribuna do Parlamento. Eu penso que son as cuestións así que se poden destacar como cuestións máis relevantes. Ninguna delas ten nada que ver coa crispación. Entendo eu. Señor Soeiro? Sí, eu creo que non é un Parlamento que destaque especialmente pola súa crispación. Eu creo que ao revés, non? E en xeral, eu creo que o nivel de debate máis alá un pouco de que nos plenos podense producir algunha mínima elevación do tono e algunha crispación e tal. Eu non creo que sea un debate crispado, creo que en xeral no traballo cotidiano, diario e no que ten resultados despois que son os textos legislativos hai franca colaboración, cada un desde a súa postura, evidentemente, e hai cousas, ademais, nas que non é posible, nin o mellor se debe acordar porque se parte de plantexamentos completamente diferentes e é moi difícil, non? E para iso precisamente están a representación parlamentaria, as maiorías e os resultados das elecciones. Pero, en general, eu creo que algunhas veces demos así algunha imaxen pouco edificante. Creo que, en xeral, o nivel do Parlamento de discusión é bo e o nivel general de acordo e de concertación entre os grupos e as persoas que o conforman é moi alto, e a prova é que, aquí estamos 3 diputados xa máis ou menos veteranos e fora da defensa das posturas políticas, a relación personal é moi boa. Comparte usted esa visión, señor Lobeira? Bueno, relación persoal boa depende de con quen. Claro, eu teñome encontrado con todo durante estes anos que levo no Parlamento galego. Eu falaba dos 3 que estamos aquí. Home, sí, aquí o sector democrático dentro do Partido Popular que representa Alberto, que eu, dos que podo falar, non? Iso sí. Agora ben, o sector non democrático que representa a Vieito no Bloque. O certo é que durante... Vamos a ver, eu desde logo teño a concepción do Parlamento non como un spa onde a xente se desestresa, senón como un lugar no que se ten que reproducir o que está acontecendo na rúa e na sociedade. Eu creo que estamos a vivir uns tempos moi duros, difíceis, e que o Parlamento ten que ser retrato precisamente do que está acontecendo na sociedade. E é certo que a veces se producen situacións de tensión, sí, é certo. É normal, ademais, porque sería unha institución absolutamente fora da realidade se o que está a acontecer na sociedade non pasa aquí. Pois nós, ademais, promovemos desde o BNG que en determinados debates, dende comités de empresa, de empresas que están en situación de crise, sectores económicos diversos, productivos, etc., estén no palco, na tribuna de convidados para observar o que pasa. E logo, na historia do Parlamento, hai situacións, a marxe das que dixo Ismael Rego, que eu recordo, ou teño unha percepción, inda que algunhas non as vivín, de xeito completamente diferente. Este Parlamento, hai 30 anos, empezou mal, moi mal, tomando unha decisión profundamente antidemocrática de expulsar de xeito antirregulamentario e retroactivo aos diputados nacionalistas. Hai 30 anos. Eu quero lembrar así como algo que xa vivín o que aconteceu en relación coa catástrofe do Prestige en Galiza. A quen lle cabe na cabeza, porque ese outro, non? A lentitude paquidérmica deste Parlamento. Nós, que estábamos sufrindo en Galiza o problema derivado da catástrofe do Prestige, quero lembrar que, por suposto, falouse antes, e houve a oportunidade de debatilo antes, no Congreso dos Diputados en Madrid, na Asamblea da República Francesa, na Asamblea da República Portuguesa, e, finalmente, en Galiza se presentan as primeiras iniciativas, neste caso en forma de proposición non de lei. Bueno, é moito tamén, pero indica a lentitude, reitero, paquidérmica dun Parlamento que ten que asilizar moito máis o seu funcionamento modificando o regulamento, porque así non chega a tempo a situacións concretas e actuais. Iso non pode ser. Eu vou falar de memoria, pero creo que ainda non se cumpliron un mes, porque foi o 12 de novembro. O 13 de novembro e a moción de censura estábamos na mitad de decembro, por aí.
cando foi a moción de censura. Pero iso é certo que para que, por exemplo... A censura non aquela, senón a fallida, pero foi un mes despois que se estábase producindo unha moción, dúas mocións de censura. O Parlamento tería que poder debater en torno a si hai que articular medidas de axuda, a que medidas frente á contaminación mariña, a que novos mecanismos para evitar que situacións desta natureza se reproduciran. E houve que pasar máis dun mes en función de que se presentan as iniciativas, de que as cualifica a mesa, de que sean publicadas no boletín oficial do Parlamento, de que pase un tempo de exposición pública. Que sea unha institución... Non pasa noutros parlamentos. Eu non discuto que sea unha institución especialmente áxil, que non é, porque ten un regulamento que é o que... Pero, bueno, ao final, visto con certa perspectiva, é o que decimos. Probablemente ninguno lo sea en Europa. Non pasara un mes que estábamos debatindo dúas mocións de censura. Non pasara un mes que estábamos debatindo... Eu penso que hai que dicir en descargo da institución que algúns pasos se viñeron dando e hoxe en día, entre o tempo que pasa entre a presentación dunha proposición de lei e que está en condicións de ser debatida, xa reduceuse máis do 50% desde agora, e sin modificar o reglamento porque se fixe unha interpretación. Eu penso que tamén toda a culpa non se pode botar á institución. Eu recordo que daquela é verdad que, por exemplo, para que comparecera o presidente da Xunta para informar sobre a catástrofe de Pastís, non houve forma de comparecer se non fora a través dunhas mocións de censura. Claro, que ao final non houve unha, que houve dúas. Entón, que ocorre? Iso máis ben ten que ver co comportamento do goberno, das forzas políticas e coa institución parlamentaria. A institución parlamentaria temos que cargarlle a culpa que pode ter, que eu penso que temos un regulamento que é manifestamente mellorable, porque hai que dicilo que é o primeiro, foi modificado, eu diría, cá a brava, polo primeiro a maioría de Fraga e Iribarne, para non resolver casi nada, senón para encorsetalo aínda máis, e eu pareceme que non sei se esta legislatura, pero eu penso que na próxima legislatura a quen lle toque deberá de ter como misión reformar o reglamento da Cámara para adaptalo aos novos tempos, non é ninguna outra cousa, porque eu pareceme que a institución, se hai vontade da maioría que sustenta o goberno e do propio goberno, sexa o goberno do color que sexa, pois eu pareceme que o reglamento ainda dá espacios, ten flexibilidade suficiente para axilizar as cuestións, e é verdad, pero que hai que dicirlo tamén, que cando no Parlamento galego pasou algo que se utilizou unha maioría para paralizar determinadas cousas con respecto á catástrofe de Pastís, hai que dicir que o sistema e o marco constitucional español funcionou, e puxa cada que no seu sitio. O Tribunal Constitucional, cando fomos ao Tribunal Constitucional e lle dixemos que había unha cousa que estaba funcionando mal, o Tribunal Constitucional deu-nos a razón aos que denunciamos. E eu penso que, en ese sentido, o funcionamento normal das institucións e o reglamento da Cámara, para iso, eu penso que foi tremendamente útil. E eu espero que daquelo, sacou leccións, eu penso que todo o mundo, e feitos como aquele, eu penso que non se volverán a producir xa, esperemos que non haxa nunca máis outra catástrofe como aquela, pero ainda que a houbera, eu pareceme que o que se fixo con aquel tema na tramitación mesmo dos asuntos parlamentarios, creo que non se volvería a facer. Bien, 30 años del Parlamento de Galicia, el acto de ayer era un poco el inicio, ¿no?, de los homenajes que de aquí al 19 de diciembre tendrán lugar con respecto al aniversario del Parlamento. Si les parece, vamos con la segunda y última pregunta de los espectadores. Marcos, por favor, adelante. Vamos pues con el segundo correo de la noche, pero antes, como siempre, permítanme recordarle a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, damos paso al correo de Asunción Barros, una espectadora que se muestra conmocionada por la muerte de un indigente en La Coruña. Quiere saber si les parece normal que alguien pueda morir de frío en una de las principales ciudades gallegas y si no debería controlarse mejor el bienestar de estas personas. Bueno, ya entiendo que son dos las personas sin techo que han fallecido en Coruña. Es un problema preocupante, Cáritas está absolutamente desbordada. El problema se ha agudizado con la crisis. ¿Es posible que permitamos que esto suceda, es decir, que se muera gente supuestamente de frío en una ciudad como Coruña, donde realmente la temperatura tampoco baja tanto? ¿Se deben tomar medidas ante lo que se nos viene encima, aclarando que las propias organizaciones de apoyo y las ONGs y las organizaciones como Cáritas afirman que están completamente desbordadas? Señor Rego, su opinión. Bueno, eu creo que non podemos deixar en organizacións que, desde logo, fan unha labor excepcional, pero non podemos deixar solo nas mans deles este tipo de axudas e de protección. Eu penso que isto ten que ver tamén co famoso control do déficit. Claro, se se traslada á ciudadanía, pois, lóxicamente, claro que aí ao final a crisis opera. E se reducen os recursos en materia de política social, pois iso, lóxicamente, aparece.
expresado en situacións destas características, se se reducen os recursos para a sanidade pública, pois claro que aparecen cuestións que son moi serias. Claro, se reducimos os recursos que adicamos á protección social, a aquilo que nos iguala máis aos ciudadanos, pois aparecen este tipo de cuestións. E aí é onde eu creo que debemos de ter moito cuidado. E eu creo que encamiñar a política social hacia a beneficencia, eu me parece que ese tema deberíamos de ter moito cuidado con el. Nós temos capacidade para financiar. Eu penso que un estado de bienestar acorde cos tempos que vivimos. El Parlamento podría plantearse ayudas de urgencia ou de emergencia en claro, unha situación de crisis? Claro, o Parlamento que ten que plantearse é emplear os orzamentos en materia de política social en vez de reducilos. Ese é o que ten que facer o Parlamento. É que nós non podemos reducir 300 millóns de euros os recursos que adicamos á política social en 2 anos e medio. É imposible que eso poida funcionar así. E claro, se o reducimos, iso ten consecuencias. Na atención a quen? A aquelas persoas que teñen dependencias, a aquelas persoas que non poden valerse por si mismas, a aquelas persoas que non teñen recursos porque non temos para axudarlles. Claro, en esa dirección, eu creo que é onde debemos os galegos, e eu penso que todos os españoles, porque isto é un tema que nos pasa, que pasa por enriba de, incluso da propia competencia da comunidade autónoma, porque, como dicía Bieito, non temos competencia para todo, eu penso que temos moitas máis das que dicía Bieitos, pero non chegan para todo, e non chegan a todos os sitios, pero en calqueira caso, eu creo que aí sí que é unha decisión. Si queremos financiar, porque é posible financialo, outra cousa é querer. Eu si queremos fracturar a sociedade como estuvo no seu día, que había determinadas persoas e determinadas situacións que solo lles axudaba a beneficencia. No tema sanitario, no tema da atención social. Eu penso que a ese mundo eu prefiero non volver, e desde logo moito me gustaría que os meus fillos non volvesen. Señor Sueiro. Eu creo que hai que ter moito cuidado con este tipo de cousas e pareceme un discurso moi injusto e moi oportunista intentar relacionar directamente unha cousa ca outra. Oiga, é que eso é consecuencia dos recortes. De cales, hai que especificar de cales e intentar buscar unha línea directa entre unha cousa e outra. Eu creo que é un terreno altamente delicado. É absolutamente, pois, eso lamentable que poida ocorrer esa situación e tamén dentro destas, pois, esta mañán tuve certa curiosidade en saber e a persoa que falleceu onte, que falleceu a noite nun hospital, foi recollida na rúa ao mediodía e recibiu asistencia sanitaria. Por lo tanto, non se pode, digamos, relacionar directamente o seu fallecemento cunha situación climatolóxica ou convivir na rúa exclusivamente. Digo que as cousas son máis complexas. E parece un discurso moi injusto intentar agora ligar directamente e de forma absolutamente directa os necesarios axustes nas contas públicas que é irremediable que temos que facer para que o empobrecemento non sea xeral con este tipo de cuestións, xa digo, absolutamente lamentables. Pero, dito isto, pois creo que efectivamente, porque ademais estáseme ocurrindo que pasa ou que pasaba anos atrás cando en determinadas cidades españolas e en pleno boom económico e cando, digamos, os orzamentos estaban absolutamente inflados, tiñamos noticia de que se estaba atendendo a persoas nos caixeros automáticos ou que se producían fallecementos. A mellor tamén hai que pensar nas condicións xerais e climatolóxicas, que non é o caso da Coruña. Creo que estes son, o máis alá da coincidencia no tempo, cuestiones aisladas e que, xa digo, non teñen para nada que intentar buscar líneas directas co tema dos recortes dos servicios públicos, porque para nada chegan aí e a ninguén, digamos, xa digo, dentro da precariedade e da dificultad xeralizada que hai hoxe en día e que está, pois eso, manifestada en múltiples asociacións que din que efectivamente a súa actividade medrou moito, pero a ninguén se está deixando desatendido e eso, estás intentando cumplir con todos da mellor maneira posible. Señor Lobeira. Sí, non son casos anecdóticos, non ten razón o representante do Partido Popular, é unha tendencia que é terrorífica en Galiza. A día de hoxe, os dados oficiais indican que hai 65.000 familias, non 65.000 persoas, 65.000 familias onde ningún membro da unidade familiar ten ningún tipo de ingreso, nin pola vía salarial, nin pola vía de ningunha percepción de desemprego, nin nada. 65.000 familias que están buscando o sustento debaixo das pedras, a veces acudindo a caridade de outras familias, de veciños ou do que for. Pero estamos vivindo unha tendencia
que está a provocar auténticos dramas humanos. Cada día, como media, neste país que se chama Galiza, 7 familias son expulsadas da súa vivenda por non poderen enfrentar o pagamento das hipotecas por parte duns bancos que son absolutamente crueis. É exactamente o mesmo problema, unha cousa e outra. Non, eu estou falando dun proceso, perdón, estou a falar dun proceso de empobrecemento e de miseria na sociedade que está aí, e que é consecuencia tamén dunha política económica cruel e inhumana que o goberno español e que a Xunta de Galiza aplican. E o Bloque, cando apoiaba os orzamentos que nos trouxeron aquí. Porque eso de botarse fora... A situación social que hai agora non é a situación social que había hai 4 anos. Non é. Esquecedevos, preguntadelle a Cáritas, a Cruz Vermella, preguntadelle aos comedores de cidades como da Coruña, de Ferrol, etc., que están absolutamente desbordados. A situación que se está a vivir agora é límite. Ten unha gravidade extraordinaria. E non é a mesma que había hai 4 anos, non. Esta é a consecuencia daquela. Perdón un momentiño, déxame rematar. Frente a iso, o que temos, cal é a resposta do Goberno da Xunta frente a iso? Recortar os orzamentos destinados a atender a este tipo de situacións. Que iso, o recorte do plan concertado aos concellos. E supoño que non terá discusión. Que son os propios concellos, algúns do Partido Popular, que lle están dicindo a Xunta que non é de recibo que está desaparecendo. Que os fondos para o Risga, non pode continuar os fondos para a Riga, que é a Renta de Integración Social e que é precisamente o que atende este tipo de situacións das que estamos falando, non se recortou para nada. Bueno, para acceder a unha Risga neste país, senón que se está mantendo igual que no ano 2009. Entre que se tramita e que se dá, en ocasión xa pode, bueno, iba a dicir unha animalada, pero unha persoa que está nunha situación límite, extraordinariamente límite, pois a veces para acceder, mira, eu outro día falaba comigo unha persoa que está dormindo nunha obra, para acceder a unha percepción para que lle deran, tiña que acreditar o pagamento da súa vivenda de aluguer, e claro, o señor estaba vivindo nunha obra. Pero que estamos a falar? Só che falo unha pregunta. As condicións para acceder a Risga variaron agora respecto ao ano 2008? Pero hai menos recursos, Alberto. Hai menos recursos. Hai menos cartas. Se han flexibilizado nas últimas semanas. Pero vamos a ver, se tú me dices que hai os mismos recursos que había no ano 2009, o problema é que hoxe hai moitos máis demandantes, moitísimos máis. Por qué? Porque a situación é moi distinta que no ano 2009. Entonces, claro, temos que ter máis recursos cando a situación hai moitos máis demandantes que había no ano 2009. No ano 2008, me parece que hasta non se gastaron todos os recursos que había. Porque era unha situación completamente distinta. Porque esa é unha partida ampliable. Ampliables son todas. Todas non. Todas non. Vía emendas. De que ten o Partido Popular. Vía emendas todas. Por favor. Esa en concreto é unha partida ampliable. Por lo tanto, pode ser, en caso de que fora agotada, como así foi no ano 2011, pode recibir incrementos e pode recibir aportacións de outras. E en eso hai un razonable acordo nos orzamentos. Señores, nos queda muy poquito tiempo. Le damos paso a nuestra sección La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido esta semana en nuestras calles. La crisis arrecia y a pesar de que la toma ágil de decisiones se señala como clave para afrontar los problemas económicos, el Partido Popular todavía no ha tomado posesión del gobierno del Estado y no lo hará hasta el próximo 22 de diciembre para cumplir con los plazos establecidos en la ley. Por lo tanto, y teniendo en cuenta el calendario festivo de este mes, todo apunta a que no será hasta mediados de enero cuando el nuevo Ejecutivo funcione a pleno rendimiento, un proceso con unos plazos que en el contexto actual se antoja lento a pie de calle. Es probable que sí, sobre todo en estas circunstancias. Debía ser ya a las 48 horas, porque é o que quere o povo, ¿no? Hasta que se ponen en el poder de verdad, les cuesta bastante. Y es que a pesar de que los ánimos para afrontar la crisis siguen siendo negativos, la sociedad espera de Mariano Rajoy un cambio en la gestión económica. Ojalá que faga máis, porque senón estamos moi mal. Esperemos que un pouco de esperanza, a ver si hacemos algo. Esa cosa está moi difícil e vamos a ver que é o que pasa. Complicado para calquer político neste momento, pero eu creo que económicamente o Partido Popular pode facer algo máis co que fixo a esquerda, que nos defraudou a todos os traballadores. Por eso, a pesar de la velocidad a la que parece deteriorarse la situación en Europa, los españoles todavía tendremos que esperar a mediados del mes de diciembre para comprobar si el nuevo presidente y equipo de gobierno están a la altura de lo que la gente y los mercados esperan. Bien, señor Lobeira, la gente, pues la esperanza es lo último que se pierde, ¿no? Y confía en que un cambio mejore las cosas, ¿no? Usted no comparte esa opinión. No, porque eu creo que non vai gobernar o señor Rajoy.
Do mesmo xeito que considero que non gobernaba o señor Zapatero. Quen gobernaba o Estado español era o señor Botín, en esencia, e outros segmentos do sistema bancario privado. O señor Rajoy, a quen lle pide consello en primeiro lugar, non é aos sindicatos ou aos asentes sociais do Estado español, é a señora Merkel, que lle vai dicir o que ten que facer, como ten que facer e de que xeito ten que facer, e cando. Entón, eu creo que estamos nese contexto. Desde logo non espero nada. O señor Rajoy vai seguir sendo, como se ora o goberno do PSOE, pois absolutamente disciplinado, como é o goberno do Partido Popular aquí en Galiza, en relación cos designios, cos criterios e cos intereses fundamentalmente alemáns dentro da Unión Europea e do Fondo Monetario Internacional, e van a actuar en consecuencia. Vai haber recortes, xa se está a dicir, sobre os máis débiles. Non vai haber unha política fiscal diferente que prime ingresos por quen máis ten, que pague máis, non? O sea, un criterio curioso de austeridade. Millóns de euros para a banca privada, para iso non hai austeridade, e iso sí, traballadores, comerciantes, pensionistas, funcionarios, estudantes, etc., sistema sanitario e así sucesivamente, sí se van ter que apretar o cento. Pois eu, desde logo, con iso non acredito. Bueno, veremos brotes verdes. Eu pareceme bastante normal que a xente teña confianza normal, e ademais eu creo que este é positivo, que a xente teña confianza en quen elixeu para gobernar por unha razón, porque se non tuveran confianza non o elixirían, e que teñan confianza en que as cousas lle vayan ben, pois eu pareceme que tamén é bon, porque iso pode ser un certo estímulo para a xente tamén, porque a confianza nunha situación na que vivimos eu penso que é importante. Por tanto, o que me cabe decir é que desexarle ao presidente e ao seu goberno e ao partido que o sustenta que acerten, se acertan será bon para todos nesta situación de dificultade, non porque seña de esquerdas ni de dereitas, sino porque a situación é o suficientemente complicada como para entender que seguramente vai facer falta sumar os esforzos de todos. Creo que, ademais, que no que ten que ver con o traspaso de poderes, que é verdad que canto antes se fixera pois sería mellor, pero é verdad que nós temos unha legislación e temos uns plazos que están marcados, que eu penso que se están acelerando o máximo posible, e penso tamén que está funcionando o traspaso de poderes con absoluta normalidade. Eu dame a sensación que, polo que escoito, de ambas as dúas partes, tanto de quen vai entrar como de quen está a piques de salir, dame a sensación que as cousas están funcionando ben e que o traspaso de poderes se está facendo de tal xeito que o día que o novo goberno tome posición, o traspaso de poderes xa estará feito. Por tanto, eu creo que, aínda que cumprindo a legislación, eu dame a sensación que nin o goberno está facendo nada que non decida ou quen vai a ser presidente do goberno, dame a sensación, nin o traspaso de poderes está tendo ningún atranco, polo que visiblemente aparece, eu pareceme que sea un feito positivo. Señor Sueiro, ¿usted cree que le van a dar 100 días a Mariano Rajoy? No, porque de feito xa, agora mesmo xa, que aquí en este mesmo debate xa se estaba propoñendo que teña que tomar decisións mesmo antes de ser presidente, non? Pero eu creo que no tema de traspaso de poderes, as leyes tense que facer nun sentido amplio para todas as circunstancias e teñen que valer para todas. Que é posible que no actual desenvolvemento das telecomunicaciones e se pudera adiantar algúns días e poderase facer todo o tema das acreditacións, todo o tema das certificacións necesarias para que se constitura o Parlamento antes. Son as consultas previas que hai que facer. Antes, e que despois, e en vez de ser un mes, que aproximadamente poderan ser 3 semanas, bueno, eu creo que aí non vai a ser eso precisamente. Máis alá do que son xestos, como no estilo inglés, que ao día seguinte o presidente toma posesión do seu domicilio, pero o que é, efectivamente, non estamos falando de unha cousa sencilla, estamos falando de un verdadeiro entramado institucional que está funcionando e que necesita que se faga dunha maneira ordenada e coherente. Eu creo que o problema non está aí. Pero a min gustame, e fai moita gracia, estas posturas de sempre do BNG, que son sumisos, non sei que, o primeiro que foi a ver a Merkel e tal. Porque, claro, o pasa que agora xa temos, iso valía antes, pero xa temos a experiencia de cando o BNG participou nun goberno. E cando participou nun goberno, o seu dirixente fixo o que fai un gobernante responsable, que no seu caso foi ir a Madrid e cumplir con todo este tipo de visitas e de cuestiones que lle corresponden. O que pasa que en aquel momento, para justificalas, aquilo non era ser sumiso, nin era ir a Madrid, aquilo era a cooperación inteligente. Entón, que ahora cambia o título e di que Mariano Rajoy o que está facendo agora é cooperación inteligente con Angela Merkel, que evidentemente que está caendo é unha autoridade na cuestión, e xa está, e a cousa acaba aí. Non digo que mesmo simbólicamente, dentro da Unión Europea é o país ou ainda que máis sexa por pura importantes. apariencia, non é de recibo que o primeiro contacto que teña
o futuro novo goberno do Estado español non sexa, por exemplo, con quen se reuniu onte, senón que foron os sindicatos, etc., senón coa señora Merkel. O sea, non é normal, mesmo do punto de vista aparencial ou simbólico. Porque a secuencia dos feitos é esa. A señora Merkel lle di o que ten que facer, mantense ademais satisfeito, o propio comisario da Comisión Europea di, sí, señor Rajoy ten que facer o que ten que facer. Señor Lobeira, responsable na actualidade. Señor Lobeira, señor Sueiro, por favor, se nos acaba, realmente me están indicando de realización que se nos acaba el tiempo, lo siento muchísimo, señor Rego, le agradezco, ya nos hemos pasado bastante y me están regañando. Fue un placer. Como siempre, ha sido un placer tenerle con nosotros y espero que vuelva pronto. Tenemos todavía un par de programas antes de las fiestas de Navidad. Señor Lobeira, pues espero volver a tenerle en esta mesa en otra ocasión. Muy obrigado. Gracias, y gracias a usted, como siempre, señor Sueiro, también. Muchas gracias muchísimas muchísimas gracias a todos ustedes por la atención prestada y, por supuesto, les espero el próximo martes en la tertulia de periodistas aquí en Galicia Opina. Tengan una muy feliz noche.